pois está aquí xa connosco no tempo da entrevista César Ramos, concelleiro de Compromiso por Galicia no municipio veciño da Baña. Hola, moi bons días, César. Hola, bo día. Pois, antes de nada, benvido que estiveches de vacacións e nos case non che deixamos sí, bueno, outra vez encadrarte. Saca as pilas cargadas para empezar outra vez. Cargando as pilas de cara... Bueno, tendes o vindeiro pleno ordinario día 1 de agosto. Sí, coincidiría o último mércores de dos meses impares, é dicir, o día 25, 26 deste mes, pero falando co alcalde, pois dixeron que preferían adialo para o día 1 de agosto, no que tamén teremos unha comisión informativa para tratar a conta xeral do orzamento de 2016. Entón, teñen pensado facer todo xunto, a 1:30 a comisión informativa e despois as dúas o pleno xa ordinario. Un pleno que levaredes unha moción da que xa falamos aquí en Radio Negreira sobre un tema que está moi de actualidade, a ver se o digo ben, contra a eucaliptización que se está a producir. Bueno, pois é algo que dende Compromiso por Galicia da Baña pois non queredes que pase na vosa vila. Contanos así un pouco no voso concello. Sí, é evidente, a moción é nos optamos máis pola defensa da biodiversidade fronte á eucaliptización. A ver se digo eu tamén, eucaliptización. Sabemos que en Galicia pois a especie exótica eucalipto que está continuamente en todas as plantacións dos concellos. Sabemos que todos os anos hai continuos incendios e que incluso, temos aí ese desafortunado suceso que ocorreu en Portugal. E entón, o que nós pensamos é que a administración local ten que coller iniciativa nos diversos concellos optar medidas para que isto que non pase e levar un control destas plantacións, unha xestión axeitada das plantacións de eucaliptos. Por iso vamos a entregar esta moción que defenderei eu no pleno municipal. O que pedimos con esta moción é que o Concello da Baña se declara prol da biodiversidade, do mantemento, conservación e recuperación sostible da flora e fauna autóctona da nosa terra, que se elabore, como se fixo noutros concellos, unha ordenanza municipal que inclúa beneficios para os propietarios das plantacións con especies autóctonas, solicitar ao Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Mariño a inscripción do eucalipto no catálogo de especies exóticas para que se leve un control máis exhaustivo desta especie. Solicitamos tamén que o Concello pida a Xunta de Galicia a colaboración para elaborar un plan municipal de prevención de lumes con especies autóctonas, como xa están facendo noutros concellos, como por exemplo aquí no concello cercano de Ames. Cumprir con carácter urxente as distancias mínimas especificadas no anexo 2 da Lei de Protección de Montes de Galicia, non? Aquí, no Concello da Baña, como moitos outros, vemos que hai plantacións de eucalipto cercanas ás estradas, moi preto de lugares perigosos como de gasolineras. Hai en moitísimas parroquias masas forestais que están casi completamente pegadas ás vivendas. Entón, o que solicitamos é que o Concello que tome as medidas oportunas e faga cumplir a Lei de Montes, que isto será en beneficio de todos. Estamos moi acostumados a queixarnos cando hai este tipo de problemas, cando hai incendios, cando é algo significativo que sai nos medios de comunicación, e nós o que queremos é que se tomen as medidas previamente. É dicir, é o típico que se di, os lumes non se apagan só en verán, senón que se apagan durante todo o inverno. É un pouco isto. Esperemos que os demais grupos políticos que pensen igual que nós e que esta moción sala adiante e que, consecuentemente con ela, o Concello que a leve a práctica, non? Para evitar todo isto. É algo que está a acontecer en diferentes concellos, non? Están a loitar contra esta eucaliptización, mesmo sabíamos aí atrás que en Ames, por exemplo, pois estaban intentando sustituir o eucalipto por árbores frutais. Son iniciativas así que van saindo. É difícil concienciar a xente porque o eucalipto está moi metido en Galicia, ten dado moitos cartos, entón, ante iso... Nós estamos, sí, claro, é evidente que é unha fonte de ingresos para moitas empresas e familias, non? Pero creo que neste aspecto hai que actuar con intelixencia, non? Nós tampouco non somos tan restrictivos e non optamos por unha desaparición completa do eucalipto, porque é evidente, segundo di moitos expertos, como por exemplo Francisco Díaz Fierros, que elaborou o mapa da capacidade productiva de Galicia no ano 83,
pois que o eucalipto pois en determinadas zonas pois está ben, pero eso sí, hai que telo controlado e saber en que zonas se teñen que facer as plantacións de eucaliptos. Noutras, evidentemente, pois deben desaparecer. Como comentei antes, debe haber unhas medidas de precaución pois para que non haxa problemas cos incendios e isto que acabo de explicar todo, non? Sí, era curiosa a imaxe da que falábamos antes desa aldea de Portugal que quedara un pouco cando foi ese incendio, unha aldea que estaba precisamente rodeada de bosque autóctono, pois quedou intacta, non chegou o lume a ela, entón iso pois di moito, unha imaxe vale máis que 1000 palabras. É algo moi significativo, non? Que é moi importante que se creen plantacións con especies autóctonas que son máis reacias, por decirlo de alguna maneira, á propagación dos lumes, non? O eucalipto, claro, segundo explican os expertos, é unha especie idónea para que se propaguen os lumes, ademais coa altura que chegan a coller, pois o lume ca existencia de vento pois fai que se propaguen moi facilmente, non, os incendios. Bueno, e tamén unha cuestión, pois, aparte dos incendios, relacionada coa biodiversidade, en fin, algo que parece que lle beneficia a todo o mundo, comezando polo noso medio, entón, pois, bueno, veremos o que acontece, esta moción que presenta Compromiso por Galicia, falando así de máis asuntos esta semana, bueno, en concreto, o martes, 18 de xullo, cumpríanse 81 anos do levantamento militar franquista contra o goberno da Segunda República, pois coincidindo con esta data reclamabades tamén dende Compromiso que en espazos públicos do voso concello continúa habendo simboloxía de exaltación fascista, franquista, reclamabadeslle ao goberno municipal que cumpra coa Lei de Memoria Histórica, que retire esa simboloxía. Sí, isto xurdiu a raíz da proposta da Asociación Cultural Alfonso Eanes, que, como ti ben sabes, pois tivemos xuntanzas con eles. Estivemos en todo momento a favor de que se fixera un homenaxe a todas as persoas que sufriron represalias neste período tan oscuro da nosa historia, e ademais sabemos que no Concello da Baña pois, hai 5 fontes que ainda teñen a simboloxía da falanxe, algo que non se pode permitir segundo a Lei de Memoria Histórica. Isto levámoslo a plenos hai máis dun ano, comentamos que non se pode permitir que 80 anos despois do levantamento militar que ainda siga existindo simboloxía fascista nos espazos públicos da Baña. En primer lugar, o Concello de Cultura dixo que casi non se vían, que eran moi pequeniños, que tiña que fijarse moito para velos, pero, se expliqueille que eso non é que guste ou non guste, que a lei aí está para cumprila, esa simboloxía ten que desaparecer, ou ben poñer unha placa, unha identificación, para que a xente saiba de que trata e de que o Concello da Baña, pois, por supostísimo, que está en contra de todas as represalias que tiveron lugar nesa época da historia, non? Nós seguiremos insistindo nesto. O alcalde confirmou hai 6 meses ou así, hai tempo xa no pleno, que isto iba a facerse antes de que acabara a legislatura. Seguiremos atentos, seguiremos expectantes demandando algo que nós creemos xusto, non? É algo que é increíble que anos despois de que a ditadura franquista rematara, que indasa espacios nos diferentes concellos, neste caso na Baña, que salte este tipo de represalias que tiveron lugar nesta época. Máis asuntos que estades a desenvolver proxectos de actualidade dende Compromiso por Galicia da Baña, por exemplo, a exposición Luces de Alenmar, como está este asunto? Sí, a exposición Luces de Alenmar, nos viñamos aquí ao Instituto de Negreira cando estivera, é unha exposición do que leva o Consello da Cultura Galega. É sobre as casas indianas, non? Que se fixeron cos cartos de xente que estaba emigrada, sobre todo en Cuba. Na Baña sabemos que temos 2 instalacións que se fixeron cos investimentos dos indianos. Entón, naquele momento, pois, falamos co comisario desta exposición para poder traela á Baña, porque facer un acto pois na Casa de Cultura, que esta esta mesma instalación pois se fixo con cartos de xente emigrada, non? Entón, levámoslo a pleno, hai tempo, e o alcalde dixo que el non se iba a poñer, que o fixéramos nós, que el non iba a facer el, pero que non se iba a poñer. Entón, estivemos en contactos con Marcelino Fernández, que é o xerente do Consello da Cultura Galega, e estamos aí en trámites para buscar unha data en setembro ou en outubro para poder levala que todos os veciños e veciñas da Baña gocen desta exposición que eu personalmente creo que é de interés
público, non? Falando de exposicións, outra exposición que tamén ten moito interese público é a que xa estivo nalgúns locais da Baña, como é a exposición Imaxes de onte, lembranzas de hoxe, de, bueno, pois Javier Iglesias, non? Un fotógrafo de Bañés. Queredes que se reactive esta exposición? Sí, esa exposición tivo moitísimo éxito, era para ter nos locales de hostelería da vila da Baña, pois durante 2 días e ao final, debido á demanda veciñal, pois tivemos que deixar 15 días, non? Entón, hai xente que ainda non a viu, que se puso en contacto con nós, que lle interesa moito vela. É unha exposición que a mí personalmente das actividades que levamos facendo en Compromiso por Galicia foi así de actividade cultural que máis me gustou, ver imaxes de diferentes contextos da sociedade da Baña en diferentes momentos de hai anos, pois é sempre moi bonito ver xente que xa non está. E entón, o que queremos facer agora pois é levar esta exposición pois a algunha outra parroquia do concello, que supoño que, bueno, xa estamos falando con varias xente e xa temos casi cerrado un lugar que non quero adiantalo, pero para non meter a pata, pero sí, que no verán seguramente a xente da Baña poderá ver de novo esta exposición do fotógrafo Javier Iglesias Ramos. Falando así de cultura, pois tamén andades aí argallando a presentación dun libro. Sí, un libro de, bueno, creo que xa pode dicir a autora, de Beatriz Cancela, que escribe o terceiro libro que escribe. Este é sobre a historia da banda de música de Santiago, na que tamén nesa banda tamén participou moita xente da comarca da Baña de Negreira, e creemos que o Concello da Baña pois ten que poñerse a favor de promocionar este tipo de iniciativas, non? Esta que ter veciños e veciñas que participan da cultura, pois é importante promocionar o seu traballo. Igual que fixemos ca exposición fotográfica, pois tamén queremos colaborar con Beatriz e a ver se buscamos unha data a final despois do verán para poder presentar o seu traballo aquí na Baña. Beatriz, bueno, que está ligada á Baña, tanto ela como a seu irmán Alberto, xa teñen presentado así varios libros de investigación relacionados ca música no ámbito compostelán. Bueno, falando así un pouco de todo, mañá vai ter lugar así unha camiñada ali na Baña, en concreto, pois vaise facer esta ruta do camiño de Fisterra-Muxía que pasaba por Brandomil, esta antiga ruta que pasaba tamén polo municipio da Baña. A parte, penso que é unha iniciativa así que impulsarades un pouco tamén nun inicio dende Compromiso, estades pois moi a favor, non, de que se recupere esta ruta. Claro, nós xa levamos máis dun ano traballando en contactos máis ben coa Asociación Grandimirum sobre a promoción e posta en valor desta ruta antiga, non, que do camiño que vai desde Santiago cara a Muxía. Xa no mes de outubro do ano pasado nos presentamos unha moción no Concello para que o Concello se pusera a favor desta promoción, que colaborara con nós, e así foi, esa moción aprobouse, e entón, despois de poñernos en contacto ca Axencia de Desenvolvemento Local e de ofrecerlle información e colaboración, pois finalmente o Concello vai a organizar esta camiñata, que é mañán, se non me equivoco. Sí, é mañá. Pensamos que é algo bo para a Baña, pensamos que o Camiño de Santiago pois pode traer sempre cousas positivas, e ademais que, bueno, nós xa fixemos esa ruta, membros de Compromiso por Galicia naquel momento cos compañeros do Concello de Zas e da Asociación Grandimirum e de outros concellos polos que pasa o camiño, e a verdade que é unha ruta pois moi bonita e que animo a toda a xente que queira que vaya, que camiñe por ali, que disfrute e que será unha actividade moi bonita. Sí, onte dicíanos que xa habían escritas, penso que máis de 50 persoas, entón, bueno, pois parece que vai ter éxito, non? Pois o galla que teña éxito, que se promocione, que a xente disfrute pois ca paisaxe, co camiñar polo noso concello, non? Mais asuntos que traías por aí, César, que querías comentar, senón, pois... Sí, bueno, nada, un pouco que o noso traballo en Compromiso por Galicia sigue igual que desde o principio, nós o que queremos é estar ao servicio da xente, traballar día a día, é dicir, nós non somos xente que vimos aquí ao Concello o fin de semana a pasar o rato e que esperamos cada 4 anos a que veñan unhas eleccións. Nós traballamos diariamente. Agora vamos a entregar por todos os domicilios da Baña unha folla informativa explicando todo o traballo que levamos desenvolvido durante estes 2 anos que temos un concelleiro na Corporación Municipal, e justificar que todos os puntos do noso programa electoral xa os tocamos. Evidentemente, algúns se pode levar á práctica porque non estamos no grupo de goberno,
pero desde a oposición penso que tamén hai que traballar polo Concello. Con esta folla informativa pois explicamos que os 16 puntos que aparecen no noso programa electoral e que en campaña electoral entregamos por todas as vivendas, por todas as casas do Concello, pois que está cumplido todos eses apartados, e do cal eu me enorgollezo, que, bueno, que en Compromiso por Galicia temos un compromiso con todos os veciños e veciñas da Baña. Dixemos que sesa cal sesa a nosa representación no Concello, pois íbamos a traballar arreo polos veciños e veciñas da Baña, e o que estamos facendo. É complicado porque nós temos inda que un partido que é de recente creación, entón nós estamos substituindo cos cartos que neste caso que me dan a min por estar nos plenos e nas comisións informativas. É o que podemos facer, ojalá tiveramos máis inversión, máis cartas para poder facer máis actividades. De feito, dixéramos que íbamos a facer a segunda noite de Esmorga, xa tiñamos un pouco mirado como monologuista e tal, e non a podemos levar á práctica por falta de cartos. Entón, bueno, eu penso que estamos facendo o que podemos con ese escaso investimento que temos, e nada, queremos que a xente da Baña siga contando con nós e que nos todo o que poidamos, pois farémolo pola veciñanza da Baña, non? Por certo, que o martes, 25 de xullo, Día da Patria, xa tes pensado como vas a celebrar? Porque o ano pasado houbera un xantar de Compromiso aí en Compostela. Sí, este ano de igual forma vamos ir membros da agrupación local de Compromiso. Pasaremos unha xornada festiva cos compañeros todos de todo o país de Compromiso por Galicia. Sí, será, ahora mesmo non recordo, no Eugenio Granel, no Parque Eugenio Granel. Bueno, sí, unha xornada festiva que hai que disfrutar, que hai que aproveitar, hai que disfrutar do Día de Galicia, do Día da Patria Galega, e eso, que sí, que Compromiso seguimos adiante. Pois desexamos unha boa xornada, nós tamén o celebraremos, cando menos teremos o día festivo, que tamén hai que descansar. Bueno, César, pois moitísimas grazas por estar aquí. Nada, gracias a vos. Xa que estamos falando de festas, imos despedir esta conversa cun tema así moi festeiro, dun grupo que vai estar aquí este ano na Noite Fol de Negreira, que é un grupo da Coruña que se chama Tiruleque, e que ten este tema así moi bailable, que eu sei que César tamén é moi de ir ás festas e bailar, como debe ser, que se chama A Laranxa, así que quedan con Tiruleque. César, moi bo día, moitas grazas. Moitas grazas a vos, Olalla. Moitas grazas. Quedan co A Laranxa.